agradecer que tamén nas cabezas dos promotores dos festivais estea facilitar que tanto os homes como as mulleres que participan non só como artistas, sino en todo o inmenso traballo que hai en torno a cada festival, as mulleres teñan equilibrio e igualdade. Curiosamente, sin coñecerse cal vai a ser o cartel de ese festival, xa todo o mundo se apunta, o cal xa ten un inicio que os seus productores, as persoas que traballan en él, teñen unha credibilidade, teñen unha calidade no seu traballo que fai que, evidentemente, todo o mundo queira estar aí. Para nós, que a Diputación Provincial pois aposte por este proxecto, que por incluirnos neste circuito, é tremendamente importante, porque lle dá ese sentido integrador que non tiña ata agora, para algo fundamental que é a nosa cultura e que é a nosa música, que permite ademais que ese escaparate que representa a cultura e a música poida ser coñecido en todo o mundo. O segundo fin de semana de agosto, Vigo se converte no epicentro do deporte urbano mundial. Xa levamos 17 edicións, moita xente a nivel mundial sitúa Vigo no mapa gracias a este grandísimo festival, non solamente no ámbito como festival, sino tamén no ámbito económico. Esta boa idea de conseguir que determinados festivais pois metelos debaixo dun paraguas, que a xente vexa que nas Rías Baixas durante todo este tempo hai múltiples festivais aos que pode acudir. Escoitaba moitos falar de que xa non hai unha competitividade, sino unha complementariedade. Eso se consigue gracias a este proxecto. Coser todo o verán con 8 festivales máis un, eso é fundamental, eso é fundamental, eso é o que nos dá marca. Un festival Viven y Gran por si solo non ten marca, 8 festivales máis un teñen marca, é a marca de Festival de Rías Baixas. Coa ilusión e os objetivos de igualar ou incluso superar as cifras que nos marcamos o ano pasado, chegando a unha audiencia de 200.000 persoas, tendo un impacto económico de alrededor de 26 millóns de euros. E non só iso, senón tamén a notoriedade acadada neste ano 2016, aportamos con hilo os nosos grans de area para aumentar o turismo, aumentar a promoción de Galicia e a propia provincia de Pontevedra e da Rías Baixas. Rías Baixas Fest máis sostibles. Recolle, reutiliza, recicla. Con ela queremos que se adquira un compromiso con medio ambiente a través da concienciación das persoas asistentes para a correcta xestión dos residuos que se xeran neste tipo de eventos.